eu creo que é moi motivador. Na miña época, pois non teníamos esa posibilidade que teñen eles. É moi importante, eu creo que desde meu equipo directivo e eu personalmente e o grupo de profesores defendemos eso. E na súa época case nin na miña, que son un pouco máis nova. Sí. Isto é bastante recente, digamos, non? Esta aposta por sair das aulas. Sí, xa te digo, hai que combinalo moi ben, porque as programacións e o que é, porque o alumnado ten que examinarse das unidades didácticas, pero eu creo que dentro da unidade didáctica, como un complemento desa unidade didáctica, pois unha visita a un museo, a un museo tanto de arte como natural, a unha actividade, por exemplo, unha visita a un diario, unha visita a unha televisión, se estamos falando dos medios tal, o normal é que nos desplacemos ali o vexamos. Ou cando falamos de obras grandiosas e tal que temos no noso entorno e unha visita á Cidade da Cultura que tamén a fixemos, eu creo que eso enriquece. Xa digo, ben programado, porque temos como un planning na entrada de profesores e aí vamos colocando en no planning o que vamos facendo, facemos un memoria final para ver os acertos e os erros que temos e cada ano vamos intentando facelo o mellor posible. En todas estas actividades notanse tamén os recortes, os temidos recortes? Pois algo si. Nós, evidentemente, que hasta ahora non notamos moito, non? Como centro, hemos sido moi cabales e con moito sentido común. Sabemos que os centros non teñen capacidade de aforro, pero si de xestionar ben os cartos públicos. É algo moi importante, sobre todo para que despois podamos facer esas cousas. É evidente que se podemos facer isto é porque se fixe unha boa xestión económica podemos dispoñer aí de uns cartos para eso, sin que repercuta tanto no alumnado, non? De todas formas, o alumnado, pois sí, tamén para que valore esas actividades, pois tamén ten que dar unha pequena aportación económica que colabora co centro, non? Pero moi sensato todo. Creo que o vimos facendo desde fai 8 anos. Eu creo que cando me reunira co primeiro equipo directivo xa tiña unha idea do que máis ou menos iba a ocurrir en este país, porque a mí me parecía sobredimensionado todo o que ocorre. Decía eu, os cartos públicos deben de estar ben justificados, todos os gastos que tes en un centro, un instituto que é unha sociedade en pequeno, pois o intentamos facer o mellor posible. Vostede coñece tamén o que pasa noutros institutos, non? Dicía o comezo que vostede é vicepresidente da Asociación de Directores de Galicia, supoño que as preocupacións serán comuns, non? Sí, bueno, en todos os centros estamos pois da mesma, non? Este ano pois hubo unha renovación na Asociación de Directores e Directivos de Galicia, a DIGA, que temos unha presidenta que é Maite Ximénez, que está no García Barbón de Verín, temos un secretario que eles xa estaban na dirección, Manuel Rodrigo González de Oías da Guía de Vigo, e un tesoreiro que é de aquí de Santiago, moi amigo, Juan Ombreiras, e retomamos esa idea de, creemos que os directores temos unha perspectiva dos institutos, directores e directivos, unha perspectiva que o mellor outra parte do profesorado non ten no respecto á organización do centro, e que podemos colaborar moi ben cas autoridades educativas. De feito, nós servimos un pouco de enlace con tanto as anteriores autoridades administrativas como estas, colaboramos moi activamente con eles, propoñéndolle ideas e cousas, non? Estamos, por exemplo, pois en un momento de captación de socios, éramos 60 directores, con moitas dificultades.